A ver se consigo fiar, porque hai unha cousa da que me decatei que necesito deixar constancia dela. E, bueno, este é o medio máis rápido. E así comparto. Cando nos metemos en profundidade a estudiar diferentes religións e diferentes filosofías e cando nos adentramos no tipo de rituais, cando buscamos que datas en que datas celebraban que cousa e de que maneira e intentamos encaixar todo ese puzzle imposible, porque sí, é un puzzle imposible. Creo que todos acabamos arrastrados por certa intriga ou necesidade espiritual e por certa imaxe idílica do pasado, como se, de alguna maneira, o coñecer todo aquele envoltorio religioso, todos aqueles rituais religiosos, nos fixeran imaginar persoas profundamente máis conectadas coa natureza ou co espiritual do que estamos nós hoxe en día. E eu teño as miñas dúbidas. Na antigüidade tamén había persoas que crían menos nos deuses do que deberan. Cada un cría da súa maneira. Había unha pluralidade de formas de entender a Zeus, a Venus, e por iso tiñan moitísimos epítetos que ás veces se repiten entre os deuses. Que nos fai pensar que un panadeiro romano do século I antes de Cristo é máis crente ca un oficinista do século XXI despois de Cristo? Pode ser que fora, en certa maneira, máis supersticioso no sentido de que creen forzas que operan na natureza das que non ten explicación, e nós hoxe en día sí, porque temos unha tecnoloxía que mira a nivel microscópico a realidade e a nivel macroscópico dispositivos dos que ese panadeiro non ten. Pero polo demais, que nos fai pensar que ese panadeiro ten un profundo sentir espiritual e retrospectivo, que os días que son festa, como que sei, o Aspatrialia, o Mundus Pater, ou se senta e medita e te recibe unha enerxía mística, uránica, que o fai sentir parte do todo. Se iso fora así, creo que en moitos sitios non se terían organizado movementos monásticos, e incluso dentro dos propios movementos monásticos había persoas que estaban simplemente porque lles conviña, porque era unha boa vida en comparación coa vida de sacrificios e labores duras que se debía facer fora do mosteiro. Así que non, deixemos de idealizar o pasado, deixemos de creer que todos os seres humanos eran unha especie de sabios místicos. En certa maneira, creo que cando miramos cara atrás con esa necesidade propia de buscar unha razón espiritual de raíces antigas que explique todas as nosas necesidades actuais e que ademais non las resolva, é como se miráramos en certa maneira o que abstractamente a humanidade chamou os ancestros, non? E efectivamente sempre se entenderon como uns entidades moi parecidas ás humanas que operan noutro mundo onde teñen un coñecemento máis amplio das cousas e unha profunda conexión coas forzas cósmicas.
é moi curioso. Pasa que non vemos a relación porque nos poñemos os nomes. Sabemos que son os romanos do século I antes de Cristo, os normandos do século despois de Cristo, entonces non o vemos como algo abstracto, sino como algo concreto que sabemos que pasou, pero sobre iso poñemos moito máis dos nosos desexos e das nosas fantasías que da realidade. Habería persoas máis piadosas e persoas menos piadosas, como acontece hoxe en día en moitos outros lugares. Hai persoas que simplemente siguen os preceptos religiosos porque ordenan tamén a súa tribu ou a súa sociedade. Por iso, por exemplo, para os romanos hai como un empeño, non, en que os cristiáns adoren aos deuses, porque hai os deuses romanos, se sacrifiquen aos deuses romanos, porque hai unha orde social dentro de todas esas actividades. Entonces, desvincularse disso, desvincularse da estructura social prácticamente, moi interesante. Nada, iso, que deixemos de ser tan místicos, eu incluída, ou non, ou máis, pero sendo conscientes.